Traía preparada tamén unha pequena presentación do que son as xornadas e deste día, pero despois da intervención de Goretti, que a mí me deixou incluso emocionada, ¿no? E moi con ganas de comezar, pois ímola saltar e vou a presentar simplemente a Suso. A Suso que lle agradezo xa de entrada que vai soster a mesa, a pesar do que en principio estaba previsto el só, entón tamén gracias por iso, Suso, por ofrecernos o teu tempo. E contemos que Suso é filólogo, é profesor de secundaria en Ribadeo e é autor, entre outras obras, de Tópicos sobre a lingua galega, A herdade que nós temos e volumes colectivos como 55 mentiras sobre a lingua galega. Como comentaba Goretti, Suso vai a comezar falando das bases ou dos argumentos que precisamos poñer en valor e precisamos usar para legitimar as políticas lingüísticas. Isto que neste momento tan agresivo parece que están en cuestións, elementos tan básicos noutras latitudes como a inmersión lingüística ou os itinerarios lingüísticos no sistema educativo. Comentar simplemente que o café estaba previsto para as 11:15, pero igual, como tamén tiñamos bastante tempo, o retrasamos, vamos vendo como vai a intervención e o debate, e continuamos tamén nos espazos do café e do xantar, pois falando, compartindo e continuando os debates que aquí queden inconclusos. Ben, graciñas. Eu non sei se faga como ele, pasa tamén, porque despois da intervención de Goretti tamén me deixou sin contido, entón podemos seguir saltándonos. Eu creo que Goretti fai mal marchar, debería falar ela, a maño lleva os problemas burocráticos que haxe que continue ela. Non, en serio, a ver, teño un doble sentimento, non? Por un lado estou moi agradecido e contento de estar hoxe aquí, que se contase comigo para estas xornadas, reencontrome con xente a que coñezo e aprezo desde hai moito tempo e admiro, non? E por outro lado un pouco inquedo porque, a ver, estou máis afeito a moverme no ámbito escolar, entón non sei moi ben o mellor que se espera. Sempre me gusta coñecer un pouco máis o perfil da xente a que me dirixo, entón, non sei exactamente. En fin, intentaremos facelo o mellor posible. Estou aquí ademais tamén, deixame que ver isto, estou aquí ademais tamén porque non me gusta falar de lingua, ainda que vos parece un absurdo, non? Non sei, nesta primeira, se me orientar un pouco isto. Esta primeira diapositiva que tedes aí, titulei nos anos da peste, non sei se me pasei un pouco, se foi un pouco desafortunado, pero todos lembraredes aquel período no cal, cando nos levantábamos todos os días pola mañá, pois por moito que intentáramos falar de outra cousa, era absolutamente imposible e acabábamos falando de lingua, non? Porque, non sei, ías tomar un café con alguén, querías falar do Dépor, e xa che viñan que si tiña que chamarse Deportivo de La Coruña porque nos impoñedes a Coruña, non sei que máis. Ias no coche, paraban de tráfico, baixabas a ventaniña con intención xa de soplar ou de pagar a multa, que sempre hai un motivo, e decíanche que nos impoñedes o galego. Era imposible, era un sen vivir, non? Cada día erguíamonos pola mañá pois escoitando mentiras e mentiras e mentiras sobre a lingua, de alguma maneira había que reaccionar. Entón, porque o problema das mentiras é que, tedes aí unha cita, a ver, as mentiras seguirán sendo mentiras sempre, pero as consecuencias das mentiras son verdade. Entón, ás veces hai que reaccionar frente a eso, pois para evitar as consecuencias, non é que as mentiras en sí, ao mellor, sexan demasiado preocupantes, non? Entón, a min, que non me gustaba estar continuamente dándolle voltas ao mesmo día tras día, tras día, tras día, pois un día ocorreuseme e dixo, mira, se estou todos os días repetindo o mesmo, desmontando os mesmos argumentos, entón un día ocorreuseme, pois, poñer por escrito o que estaba dicindo todos os días, facer fotocopias, metelos no peto e sair á rúa. Entón, cando alguén me viña con calquera historia desas, decía, mira, toma, lé, e deixame en paz. Entón, polo menos, a ver, xa sabemos que basta que saíamos á rúa con paraguas para que non chova. Pero, aínda así repartían unhas cantas fotocopias e houve quen máis pediu para facer o mesmo, non? Entón, iso foi a orixe desta pequena publicación que citaba antes na presentación, que é Tópicos sobre a lingua galega, non? Despois, unha vez que se difundiu, teño un blog, porque en algo hai que enredarse, non? Cada que enredase no que quere. Deume un día por colgar tamén o contido no meu blog, por se alguén lle podía resultar de interese. E, o conto é que se foi difundindo e tivo máis repercusión da que eu en principio esperaba. Entón, no Concello de Ribadeo propuxeron editalo en papel para repartir entre os escolares e fixeron esa edición tan bonita con estética de chupa-chup que me gusta moito. Repartiuse tamén entre os escolares e continuou
circulando. Despois, o contido máis ou menos acabou incluíndose, digamos, de forma máis ou menos literal no volume ese colectivo 55 mentiras sobre a lingua galega de Prolingua, e hai un par de anos, desde a Mesa pola Normalización Lingüística, pois pedironme se podían reeditalo tamén para difundilo. E incluso un día levei unha sorpresa preparando, pois dando un vistazo ao libro de texto para preparar unha clase, pois ao pasar unha páxina atopei que nese libro de texto de primeiro de eso, pois tamén figura un fragmento, non? Entón, o certo é que esa foi a orixe, eu escribín eso para non ter que falar de lingua e poder falar de outra cousa, pero ao final acabou provocando que o contrario. Ben, eu creo que cando abordamos o tema da lingua, como cando abordamos calquera outro, é importante fuxir do barullo. Entón, eu son bastante admirador de Lakoff, ten ese libriño e algún outro que fala da importancia dos marcos, os frames, creo que chama, bueno, termo en inglés, non? Entón, eu creo que cando abordamos o tema lingüístico é importante centrarnos, é importante saber con quen estamos falando, de que estamos falando e que pretendemos, porque ás veces montas un barullo, mestúranse allos con bugallos, como se normalmente é imposible razoar. Sen ir máis lonxe, o outro día, bueno, todos coñeceredes as dúas arroutadas de Toni Cantó, a primeira oral e a segunda escrita na prensa, non? A da prensa era un barullo de contidos onde mesturaba pois, a súa situación nos escenarios coa súa filla non sei onde e cos cirurxiáns que non sei quen quere ser... É dicir, non, era como para sentar e dicirme, a ver, mira, séntate aí, imos falar desas eminencias da medicina das que me queres falar, non? E deixamos ao lado os escenarios e a tua filla e todo. E imos analizar a ver de que maneira a lingua é ou non é un impedimento para que esas eminencias da medicina das que me falas veñan a Galicia. Porque ao mellor acabamos descubrindo que esas eminencias da medicina que me queres vender coa excusa da lingua non veñen a Galicia ao mellor pola política sanitaria ou pola xestión sanitaria, non pola lingua en sí, non? Entón, probablemente, eso, se nos centramos e falamos en cada momento do que temos que falar, pois é moito máis fácil entendernos e chegar a conclusións e non estar continuamente con contidos envolventes. Eu creo que é importante tamén a actitude. Eu son tamén bastante admirador destes versos de Cabanillas, que di, en unha man a fouce e noutra man a oliva. Ao mellor incluso me gustaban máis ao revés, non? A oliveira, pois un pouco como símbolo da paz, da concordia, do diálogo, pero, home, tampouco podemos permitir que nos tomen por parvos. Entón, tamén temos unha fouce, e a fouce tamén se pode usar. Entón, eu creo que temos que ir polo mundo adiante en todos os temas, pero tamén no tema da lingua, tratando con cordialidade pero con firmeza. Hai cousas que non se poden permitir. Entón, a ver, a xente non lle gusta que lle berres, vale, non berramos. A xente non lle gusta pois, que a desprecies ou que tal, vale, non o facemos. Pero tampouco se poden permitir determinadas cousas, non? Entón eu creo que eso, por centrar un pouco, se cadra como debemos abordar a mensaxe lingüística que nos interesa. A ver, creo que teño seguramente exceso de contidos, entón a mellor vou un poquinho rápido, pero despois no debate ou nunha segunda parte pois afondamos no que consideredes oportuno. Teño unha pequena obsesión, e creo que non é miña, que hai profesionais da comunicación que o avalan, en que en calquera proceso de comunicación é moi importante a terminoloxía. Eu creo que ás veces na cuestión lingüística olvidámonos un pouco deso. A ver, se facemos un pouco de historia, un pouco de memoria, vamos, acordarédevos, por exemplo, de que a ver, as mensaxes, as palabras que utilicemos, a terminoloxía, eu creo que ten que ser simple, transparente e facilmente entendible, non? Cando alá hai xa ben anos estaba ainda Felipe González no poder, desde o Partido Popular colleron unha palabra que era corrupción, e apareceu todos os días corrupción, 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 e na cabeciña da xente había corrupción soi, corrupción soi, corrupción soi. Eso funcionou, houvese ou non méritos. Algún tempo despois, eu creo que cando non sei que pasara no Partido Popular coas famosas stock options, eu creo que o PSOE intentara facer un pouco o mesmo. Entón, acórdome que durante un tempo, cada vez que alguén do PSOE lle poñía en diante un micrófono, acababa falando das stock options. A ver, a expresión stock options non di nada. Moita xente ata é incapaz de pronunciala. Que decir, vas a unha taberna e a inmensa maioría da xente non lle di absolutamente nada. Entón, eu creo que foi un erro. Hai que coller palabras que teñan connotacións positivas para min, connotacións negativas para o outro, e saber utilizalas. Non vos digo nada novo, se tamén facendo un pouco de memoria,
creo que aquí na Coruña xurdira unha asociación que era a Asociación Gallega para a Libertad del Idioma, libertad. O sea, xa teño do meu lado a palabra libertad. Se topas a isto, parece que vas en contra da libertad. Todos coñecedes perfectamente Galicia bilingüe. A ver, a quen lle parece mal o bilingüismo? A quen lle parece mal que a xente saiba 2 idiomas, ou 3 ou 23? A ninguén, non? Entón eu creo que foi unha denominación moi hábil, non? Porque de entrada a etiqueta vende. Eu creo que nese sentido están un pouco máis desnortados agora, debe ser que están tan sobrados de forzas que xa van co de hablemos español. Eu creo que desde este punto de vista é un erro, porque para empezar o imperativo, eu creo que incluso en publicidade cada vez foxes máis de imperativo. E a etiqueta de español, eu creo que tamén neste momento ten determinadas connotacións que poden impedir que se consuma, pero bueno, eso non é problema meu. Nos tempos de Fraga puxose de moda o de bilingüismo armónico. O bilingüismo xa vimos que era unha palabra, vamos, con connotacións positivas, e o da armonía, pois tamén. Armonía é un termo positivo. Cando desde a Xunta se modificou o decreto do ensino para limitar, para reducir a presenza do galego no ensino, non se lle chamou decreto para limitar a presenza do galego no ensino, non, chamouselle decreto para o plurilingüismo. Claro, o plurilingüismo, a quen lle parece mal o plurilingüismo? Se eu saco unha disposición legal que fomenta o plurilingüismo, eso de entrada, pois vende moi ben. E, sen embargo, atribuíuse aos outros a etiqueta de imposición, imposición, imposición. O sea, vos sodes os da imposición. Unha etiqueta negativa. Onte mesmo hai na prensa que Pablo Casado estaba por aí facendo non sei que da Fundación Concordia e Libertad. Concordia e Libertad, que son palabras moi bonitas. Quen se opón á concordia e á libertad? Eu creo que todo isto se entende con algo moito máis simple e moito máis próximo a todos. En todos os concellos, o lugar onde tiramos o lixo chamamos o punto limpo, non? Entón, ata eso. Entón, eu creo que na comunicación lingüística se cadra tamén teñamos que darlle unha voltiña á terminoloxía e revisar algúns termos. Por un lado, o concepto bilingüismo. Eu creo que os filólogos, seguramente un pouco por deformación profesional, moitas veces estamos obsesionados coa historia esa de que Galicia non é unha comunidade bilingüe, senón que o que hai aquí é diglosia. A ver, é terminoloxía académica que eu creo que está ben utilizar no ámbito académico. Está ben que os matices, eses pequenos termos que introducen matices no ámbito académico. Pero de cara á poboación en xeral, eu creo que foi un erro moitas veces tratar de renunciar do termo de bilingüismo. De feito, houbo que non colleu. Porque a xente, a sociedade, a etiqueta de bilingüismo gustalle, porque polo que decíamos antes, non? Entón, se cadra temos que saber distinguir eso, onde estamos, a quen nos diriximos. Se estamos fora do ámbito académico, se estamos dirixíndonos á poboación en xeral, eu non vexo nada malo que admitamos que Galicia é unha comunidade bilingüe. Agora, eso sí, é unha comunidade bilingüe, perfecto, veña. Non sei, eu son bilingüe. Agora, ti podes selo, porque eu estou, bueno, todos tenemos na cabeza exemplos concretos. Hai por aí determinada política viguesa de apelido alucinóxeno que participaba nas manifestacións de Galicia bilingüe e despois resulta que tamén hai vídeos dela en público que demostran que é absolutamente capaz de expresarse con un mínimo de dignidade en galego. Entón, bilingüismo, perfecto. Agora vexamos quen é bilingüe, non é quen non é bilingüe. Entón, eu creo que a iso habría se cadra que darle unha voltiña. E outro termo que a mí non me gusta moito é o de normalización. A ver, está claro que a situación do galego normal non é. Está claro que hai que facer políticas que o normalicen. Pero a palabra en sí, que eu creo que en orixe pois, naceu ben, naceu con boas intencións, e claro, incluso moitos e moitas de vós sodes técnicos de normalización lingüística, pero foi adquirindo uns matices así, non sei, un pouco como se fóramos os policías da lingua, os que andamos por aí adiante multando a quen non usa a lingua, entón foi, non sei, vale, normalización, entón se non uso galego, que me estás dicindo? Que son anormal ou subnormal, ou que me estás dicindo, non? Entón, eu creo que ese concepto, así caladiñamente, se cadra conviña un pouco ilo aparcando, tampouco é cuestión de crucificar un público, pero eu creo que hai algúns lingüistas europeos que empezan a utilizar o termo de igualación. A mí gustame máis, porque, por un lado, a ver, asumimos que a situación da lingua galega non é igual á do castelán, non hai problema ningún porque é unha realidade. Asumimos que é necesario, é xusto, digo eu que non haberá nada malo en conseguir unha igualdade. E, por outro lado, a quen se opoña, eu creo que deixamos bastante en evidencia, non? Porque se ti te opós á igualación, que me estás dicindo? Que ti o que estás querendo manter un privilexio sobre min, non? Entón,
Probablemente, eu creo que como mínimo estes dous termos, o de bilingüismo e o de normalización, se cada había que darles unha voltiña, e probablemente algún outro. Ben, legalidade e legitimidades políticas lingüísticas. Creo que a miña intervención se titula precisamente a legitimidades políticas lingüísticas. A ver, sabemos que non hai mesmo legalidade que a legitimidade. Non hai situacións ou feitos que son legais e se cada non son moi legítimos, e hai outros que son legítimos e ao mellor son ilegais. Eu creo que podemos falar de tres tipos de legitimidade, non? Legitimidade ética, a ver, entendo por isto, vamos a ver, as políticas lingüísticas pretenden garantir os dereitos dos individuos, entón eu creo que iso é ético. As políticas lingüísticas pretenden, de alguma maneira, preservar un ben colectivo que é a lingua, eu creo que iso tamén é ético. E diría máis, eu creo que as políticas lingüísticas non causan dano ás persoas que se poidan ver repercutidas por elas. Explícome. A proximidade entre o galego e o castelán é bastante. Entón, nin en esforzo, nin en custes económicos, nin en dedicación, supón nada que non se lle poida pedir, pois para determinados perfis, e isto lévanos ao tema da actualidade de se debe ou non se debe pedir o coñecemento do galego para determinados postos de traballo en Galicia. Entón, eu creo que non é tanto pedir. A ver, polo que me contan ás veces os conserxes que teñen pasado polo instituto, se para a praza de conserxe teñen a pouco máis que chapar de pé a pa a Constitución, non sei que do Estatuto, non sei, vamos, un montón de disposicións legais que despois, a hora da verdade, no día a día tampouco son tan útiles, entón non hai problema en pedirlle no temario dun montón de oposicións que estudien un montón de contidos que probablemente non van necesitar. E, sin embargo, é injusto pedirlle a alguén de fora que aprenda galego para poder atender a cidade en Galicia. Home, eu creo que é como se dicimos que non sei, é injusto, pois, non sei, para competir por unha praza de socorrista, unha persoa nacida na manga do Mar Menor, pois ten máis vantaxas que un nacido na cima do Courel, porque o que naceu na manga do Mar Menor, probablemente nada máis nacer o botasen ao mar a aprender a nadar, e ten máis facilidade. E o do Courel, pois, se cadra, pasaron anos sin poder nadar. Entón, a mí pareceme excesivo, pareceme un despropósito, cando se ven coa historia esa de que pedir o coñecemento do galego para traballar na administración en Galicia, pois é injusto coa xente fora de Galicia. Se pode aprender, xa digo, sin moito, o que hai que ter vontade, querer. Entón, con un pouquiño de dedicación e sin moito esforzo e con medios que hai hoxe, podes aprender. E, de feito, hai un montón de mostras, hai un montón de probas, hai un montón de xente. Estes días alegrome moito, hai un rapaciño de 19 anos no Celta, Fran Beltrán, que chegou hai uns meses de Madrid e xa está utilizando o galego nas redes sociais. Pasou o ano pasado aquí na Coruña con Xar, que viña de Suiza. Tamén é certo que probablemente a mentalidade era outra, é o mesmo, e, sin embargo, hai outras persoas que non se molestan. Entón, en fin, legitimidade social, porque eu creo que maioritariamente a sociedade galega non se opón ás políticas lingüísticas. A ver, é certo que nun determinado momento, cando alguén, como diría miña nai, cando alguén giza no vespeiro, non? Quer dizer, se alguén crea intencionadamente ou malintencionadamente problemas, pois pode haber determinadas reaccións. Pero estou pensando, por exemplo, cando houve consenso e se aprobou o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, non houve reacción social en Galicia en contra deso. E era un documento que ten implicacións, outra cousa que despois non se leva a cabo, non? Entón, eu creo que as políticas lingüísticas están socialmente bastante aceptadas e a xente entende que é necesario, uns con máis compromiso, outros ao mellor con menos compromiso ou incluso sin compromiso, pero realmente a cantidad de persoas que son militantes do antigaleguismo, eu creo que non son moitas, de entrada. Outra cousa é que alguén acabe botándolle leño ao lume, entón, a mellor, pois claro, acabamos alineándonos nun equipo ou noutro, pero vamos, eu creo que socialmente tamén está legitimado que se fagan políticas lingüísticas. En canto á legitimidade política, esta é ben coñecida. Todos coñecedes, supoño, o marco xeral que temos. Pois aí recoñecemento e coñecemento da situación legal, e non sei se pode parecer ao mellor un tamén inadecuado de recoñecemento e coñecemento, pero puxen a propósito. A ver, por un lado, vale, recoñecemos que ese é o marco legal que hai. Pode gustarnos, pode non gustarnos, podería ser mellor, podería ser peor, pero recoñecemos o marco legal. Constitución, Estatuto de Autonomía, leis e decretos que van desenvolvendo, etc. Perfecto. Pero tamén compre coñecelo, porque a min dá má sensación de que ás veces a Constitución pasa un pouco como o Quixote, que todo o mundo fala dela, pero a xente non a debe ler, non? Porque todo o mundo sabe o artigo 3.1. Os dous idiomas son oficiais. Como os dous idiomas son oficiais, se fala o que me dá a gana, pode usar calquera del. Non. Tamén existe o 3.3,
que di a riqueza das distintas modalidades lingüísticas de España é un patrimonio cultural que será obxecto de especial respeto e protección. Especial respeto e protección. Eu creo que eso quere dicir algo. Cando estes días nos saen determinados líderes políticos de partidos supostamente moi constitucionalistas pedindo que o galego se machaque en determinados ámbitos, están demostrando especial respeto e protección á diversidade lingüística de España? Eu creo que non. Entón, eu creo que a xente hai que recordarlle que o artigo .3 tamén existe, o 3.3 tamén existe, non? E di algo, non está aí por algo. E máis, eu creo que, xa sei que será a mellor unha utopía, pero había que procurar que isto fose un sentimento en todo o Estado. A ver, seguramente, se mañá calquera fai unha falcatruada contra a Catedral de Santiago ou contra a Muralla de Lugo, oféndense en Córdoba, en Sevilla, en Toledo e vamos, en todo o Estado. E, sen embargo, que unha lingua de España se machaque parece que é só cousa nosa. A Constitución, o especial respeto e protección, non está pensado só para o galego, no caso do galego. Eu supoño que é algo que lle debería incumbir a todos, é algo do que todos deberían sentirse orgullosos, non? Eso habría que incidir bastante na educación. Fálase bastante, moitas veces, do suposto adoutrinamento en determinadas comunidades. Se collemos os libros de texto de lingua castelán, que se utilizan por aí adiante, a ver, eu non quero dicir que os lea todos, pero algún lin, porque además no meu instituto propuxémonos coordinar os dous departamentos, entón o verán pasado, botei o verán pasado lendo todos os libros de texto de castelán que se utilizan no meu instituto para coordinar con galego e para non andar duplicando contidos e cousas así. O tratamento que fan da diversidade é patético, que decir, existe o castelán e despois, se lle cadra, soltan por ali 4 pinceladas sobre o galego, sobre o catalán e o éuscaro, nin se alude para nada a existencia do aranés, do aragonés, do asturiano, o sea, todo o que non é oficial xa non existe, non? Entón, despois, claro, decíame unha amiga miña que dá clase en Madrid, nun colexio de elite, decíame que o meu alumnado pensa que o galego en Galicia, que o falades 4 nacionalistas radicais é unha dúcia de vellos que coidan cabras no monte, non? Entón, esa é un pouco a concepción que se cadra fora se dá. Entón, habería que difundir isto máis. Ben, por outro lado, eu creo que tamén compre deixarle ben clara a xente que unha cousa é que a situación legal sexa que é e outra cousa é que sexa xusta, non? Non me vou poñer, bueno, supoño que saberedes na primeira redacción da Lei de Normalización Lingüística poñía no ano 83, todos os galegos teñen o deber de coñecelo e o dereito de usalo, referido ao galego, e declarouse anticonstitucional. E houve que suprimir o deber de coñecer o galego, porque a Constitución sei que proíbe establecer que os galegos teñan o deber de coñecer o galego. Sen embargo, sabedes que na Constitución figura que todos os españoles teñen o deber de coñecer o español. Entón, aí hai un desequilibrio, hai o que digo, hai unha situación desigual, e hai que dicirlle á xente que é desigual, para que a xente, polo menos, non diga outras atrocidades. Que é o que temos? Pois se nos poñemos a cubrir esa táboa de abaixo cos datos que temos arriba, pois temos que o galego e o castelán son oficiais en Galicia, temos dereito a utilizalos, un é propio e o outro non, pero resulta que o único que temos o deber de coñecer todos é o que non é propio, e o que é propio non temos o deber de coñecer. Pois esa é unha desigualdade que está na legislación e creo que tamén hai que facerlle ver á xente, non? Que repercusións pode ter isto? Claro, moitas veces a xente enseguida reacciona con eso. Os dous idiomas son oficiais, eu non teño a obriga de saber galego, polo tanto, pois podo traballar en calquera posto de traballo en Galicia sen saber galego. E digo, home, no caso concreto da administración, que eu creo que é o que está máis de moda estes días, eu creo que a cousa é tan simple como que se confunde o que son as persoas co papel que as persoas ocupan na sociedade nun determinado momento. A ver, tampouco é obrigatorio que unha persoa vista dunha determinada maneira, cada quen en principio pode vestir máis ou menos como queira, pero, home, se queres xogar no Depor, mentre estar no campo, vas ter que poñer a camiseta de rayas blancas e azuis, non me veñas de amarelo como o Cádiz, que este é o Depor, non? Entón, eu creo que se unha persoa opta por ocupar un determinado papel na sociedade, ese papel ten un perfil. Se, a ver, un obreiro, pois tamén pode vestir como queira, pero mentre está na obra, probablemente haxe unha legislación que di que ten que levar casco e ten que levar, pois non sei, calzado protector ou que sexa. En canto saes da obra, pois pos as bermudas ou pos o que queres, e vas tomar unha cervexa, non? Pero mentre estás no teu posto de traballo, hai un perfil para ti. Non é obrigatorio ter carné de conducir, pero se queres ser taxista, terás que ter carné de conducir. Entón, os cidadáns non están obrigados ou non estamos obrigados a saber galego, pero se queremos ser funcionarios e se os cidadáns temos dereito a utilizar o galego,
a persoa que me atende terá que sabelo. Ou seja, se eu son o pai de calquera alumno ou alumna do meu instituto e vou ao centro a preguntar polo meu fillo, por como vai o meu fillo, como pode exercer o meu dereito a utilizar o galego ou o castelán se a persoa que me atende ao mellor non sabe galego? Entón, eu son profesor de lingua galega e sei que dentro da aula teño que utilizar a lingua galega, pero tamén sei que fora da aula, se me ven unha familia e me pide que atenda en castelán, pois teñen dereito. Eu teño que saber castelán, porque esa familia ten dereito a utilizar o castelán. Da mesma maneira, se vai un pai ou unha nai ao centro de ensino e quere utilizar o galego para informarse sobre como vai o fillo ou a filla, o persoal que atenda tamén terá que sabelo, senón a ver como solucionamos o problema, non? Non será cuestión de contratar un traductor. Entón eu creo que o tema este, ao que se lle dá tantas voltas últimamente, é tan simple como eso. Se alguén quere ocupar un posto na administración en Galicia, como os galegos temos dereito a utilizar o galego, ainda que non teñamos o deber de coñecelo, esa persoa que nos atende terá que sabelo, e senón ser funcionario non é obrigatorio, a xente pode montar unha mercería, expor na mercería, se queres saber galego, e senón non, castelán tes que sabelo, o castelán, eso non se pode negociar, o castelán hai que sabelo, pero o galego, montas un negocio privado e non tes por que sabelo e xa está. Ben, vou saltar un pouco apartado do ensino porque senón creo que me vou estender demasiado se cadra vos quedamos un pouco máis, pero simplemente quero comentar unha anécdota que tamén vale para reflexionar e volvemos unha vez máis ás desigualdades. A min chegou este ano unha alumna que se chama Carolina que leva 7 anos vivindo en Alemania. Eu dei clase a nai hai uns anos, hai 7 ou 8 anos, hai uns anos. Cando a rapaciña tiña 6 anos, marcharon para a Alemania e a rapaza volve agora para Ribadeo con 13 anos. A rapaza fala alemán e galego. Fala alemán e galego. En Alemania, pois a súa vida sería en alemán en moitos ámbitos, e na súa casa falabas en galego, e eses son os idiomas que fala a rapaza. E resulta que chega agora ao Instituto de Ribadeo e ten dereito a pedir a exención de lingua galega, pero non ten dereito a pedir a exención de lingua castelá. É dicir, pero se esta rapaza, o lóxico sería que tivese dereito a pedir a exención de lingua castelá porque é o idioma no cal ela temporalmente pois está en situación desfavorable. Eu moito me temo, o problema é que tal como funciona este país, moito me temo que dentro de pouco sexa tamén castelán falante, que non vai aprender castelán, de feito, a ver, entende castelán e fala castelán, pero di que ten moita menos soltura que nunca o escribiu. Pero digo, tamén resulta que ten todo o dereito do mundo a pedir exención no idioma no cal non ten problema, e non ten dereito a pedir exención en lingua castelá. Outro punto no cal a legislación tampouco é igualitaria entre o galego e o castelán. Falaba a Lei de Normalización Lingüística, lá xa no ano 83, falaba da introdución progresiva do galego no ensino. Eu non sei se o decreto para o plurilingüismo que reduciu a presencia do galego no ensino é progresivo, non o sei. Deixamos aí porque senón aquí sí que me enredaría demasiado. Ben, todos sabedes que claro, eu creo que o ideal, lóxicamente, nestes ámbitos é que haxa unha certa unidade de acción. Entón, xa sabemos, cando se aprobou a Lei de Normalización Lingüística en Galicia, aprobouse por unanimidade, ninguén votou en contra. Cando se aprobou o Plan Xeral de Normalización, tamén se votou por unanimidade, tamén se aprobou por unanimidade. Eso sería o desexable. Pero, bueno, a situación é a que é, entón, se non hai unanimidade, pois haberá que, como contaba Goretti antes, haberá que admitir a realidade que temos e tratar de traballar co que temos, non? Ben, non lle dou máis voltas a isto. Hai un aspecto que a min me parece interesante que moitas veces deixamos de lado, que é a legislación internacional. A ver, Europa mola, polo menos entre a xuventude, non? Eu vexo no instituto que a rapazada gustalle moito este dos intercambios, nós temos un intercambio con o Instituto de Alemania, e gustalle moito dos intercambios, e gustalle moito a xente vai de Erasmus, Europa atrae, non? O de ser europeos é unha cousa así moi tal. En Europa tamén hai legislación lingüística, non somos o único territorio de Europa que temos máis de un idioma, e hai legislación que nos afecta. Entón eu creo que tamén, incluso por distanciamento, non? Porque ás veces eu digo algo, pois claro, digo este que é profesor de galego e encima pois probablemente sexa nacionalista, entón que vai dicir, non? Pero claro, se ese mero argumento nos ven desde institucións europeas, pois eu creo que se acolle moitas veces de maneira distinta. Entón, existe a Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias, que ademais asinouse no 92, cando era Aznar o presidente do goberno, e entre outras cousas, a Carta Europea recolle, di
que a adopción de medidas especiais en favor das linguas non se considera un acto de discriminación. Ou seja, a discriminación positiva non é discriminación, para que nos entendamos. Axudar ao máis débil non é discriminación. Botarlle unha man a quen máis o necesita non é discriminación. Entón, eu creo que a Carta Europea tamén se debería difundir máis, a xente debería coñecela e saber que está aí. E tamén saber que periódicamente hai, o Consello de Europa, o Comité de Expertos do Consello de Europa emite informes periódicos, non sei se son bianuais ou cada 4 anos, non me acordo, creo que son cada 4 anos, emite informes periódicos sobre o cumprimento ou incumprimento da Carta por parte dos países membros, non? Entón, eu resaltei aí, claro, é un documento onde se colle compromiso concreto, analiza esa situación, dice se cumpriu ou non se cumpriu e propóñese medidas de actuación. Entón, eu fixen aí un pequeno collage onde se pode ver que en diversos aspectos relacionados co ensino non se está cumprindo. É certo que, por exemplo, en relación coa administración, a valoración é máis optimista, e tamén non quer dicir que se cumpran todos, pero hai máis cumprimento dos compromisos adquiridos na Carta no ámbito da administración que no ámbito do ensino. Entón, isto tamén se debería difundir. Eu creo que é bo que a xente saiba que desde Europa din que temos compromisos que non cumprimos, que temos compromisos de defensa das linguas que non estamos cumprindo. Entón, eu creo que tamén era bo coñecerlo. Ben, amizades necesarias. Decía Goretti antes, por iso digo que me deixou sin contido, que temos que relacionar o tema da lingua con outros ámbitos, porque moitas veces as discriminacións funcionan todas por unhas pautas parecidas, non? Entón, hai estudios que, en concreto, de Pilar Freitas, hai un estudo onde fai de alguma maneira un paralelismo entre os procesos de discriminación da muller e os procesos de discriminación lingüístico, non? Entón, eu creo que temos que relacionar o galego con determinados ámbitos porque nos interesa. Primeiro poño o galego e a excelencia. A ver, eu isto entendo en dous sentidos. Por un lado, o que fagamos. Eu xa sei que pode parecer, sempre nos estamos exixindo máis a nós mesmos, non? Pero eu creo que o que fagamos en galego debe ter calidade. Eu acórdome unha vez un inspector de galego que me falaba, que me comentaba en plan amistoso, non? Dicía, eu quero que no departamento de galego teñas todo impecable, que teñas o libro de actas perfectamente ordenado, que ninguén poida decir nada de que traballades mal, xo porque a nós exíxesenos máis que a outros, non? Entón, no Concello de Lalín, por exemplo, que é un concello onde eu vou con frecuencia, teño unha campaña que saiu ano pasado, creo que é algo así como Sede Lalín é bo. A ver, é moi bonita, mola moito, pero ás veces parece que o aplicamos á lingua e dicimos se está en galego é bo. Se está en galego debería ser bo. Eu creo que debemos esforzarnos en conseguir a excelencia, en que os produtos que fagamos en galego teñan calidade, porque iso de alguma maneira tamén, eu digo aos alumnos moitas veces, a ver, hai quen importa pouco, pero hai outros que sí que notas que reaccionan. Cando Antonio Gamoneda, en os anos, na entrega do Premio Cervantes, nunha entrevista que lle fixeran preguntándolle pola situación da poesía en España, Gamoneda, que creo que non é moi dado a aplausos precisamente, ou non era, non? Decía algo así como que quen queira ler boa poesía en España que lea literatura en galego. É moi difícil neste momento en España atopar poetas da calidade de Olga Novo e non me acordo que outros nomes decía. Eso é bo, quer dizer, non é o mesmo que o digamos nós, que calquera desde fora poida recoñecer a excelencia dos traballos que facemos. Entón, eu creo que debemos esforzarnos en que o galego vaya sempre vinculado á calidade dos produtos que relacionamos con el, do tipo que sexa, non? E, por outro lado, eu creo que tamén a excelencia das persoas, non? Hai un montón de persoas comprometidos coa lingua, máis ou menos comprometidos coa lingua, que son grandes profesionais en distintos ámbitos. Eu creo que tamén é cuestión de visibilizalos, que a xente saiba que o uso do galego non impide para nada triunfar en determinadas profesións ou ter éxito, todo o contrario, non? Entón, son dúas liñas é unha idea que creo que convén difundir. Por suposto, o feminismo, o ecoloxismo, a ver, non seguimos hai 100 anos e miramos, por exemplo, as intencións, os obxectivos das Irmandades da Fala, pois ali figura, por exemplo, que a muller teña dereito a voto. Entón, resulta que hai colectivos que loitaron, e supoño que haberá, colectivos que loitan por a lingua e tamén loitan pois pola discriminación da muller ou para que ninguén ande tirando os botes de Coca-Cola nos montes, non?
eu creo que isto é importante, e, bueno, espello nos que mirarse, comentaba antes Goretti tamén, o de, bueno, que hai xuventude que está traballando con éxito, isto, a campaña que dicía que levan aos centros de ensino, moitas veces, eu creo que sobre todo a xente nova falle falta eso, falle falta ter espellos nos que mirarse, falle falta ver outras persoas que de alguma maneira, pois son exitosos desde a lingua galega, que iso pode facerse totalmente. Ben, non sei como vou de tempo e por eso seguramente... Bueno, a ver, Un acaba pouco regular, pero estaba mirando que igual podemos despois revisar. non me creo... Mira, estou na diapositiva 16, hai 17, nada, estamos aí. Genial. Reflexións e estudios necesarios. A ver, ás veces, se estamos un pouco atentos a como reacciona a cidadanía ante determinados feitos relacionados co idioma, podemos ter impresións. Pero eu creo que tamén sería necesario ter datos máis obxectivos para poder, sobre todo, para poder poñer diante a quen non cree neles. Entón, por exemplo, os de fora. Eu estou cansado de oír, isto hai que facelo en castelán porque se veñen os de fora non entenden. A ver, vale, eu antes estive andando un paseo aí polos maravillosos xardíns do Pazo e vin ali un letreiriño que pon Camellia japónica. Vale, se en vez de japónica lle poño xapónica, ven un turista e non entende, que os turistas son parvos e non entenden que onde é xapónica e tal. Eu creo que se xoga moito, utilízanse moito os de fora como excusa para os nosos propios presuizos. Creo que vin algo na prensa que en Santiago que fixeron algún tipo de estudio sobre como recibían ou que concepción tiñan un pouco os turistas da lingua galega e víano como algo positivo. Eu penso que, a ver, non sei, calquera, se estamos un pouco pendentes do turismo a Irlanda, por exemplo, a xente vai a Dublín, vale, porque a Dublín hai que ir, pero despois as zonas de Irlanda que máis turismo teñen son precisamente as zonas onde de alguma maneira o carácter irlandés é máis visible, aquelas zonas onde aínda se pode escoitar ou ver xente falando en irlandés, etc. Nos concellos estes da lá de Extremadura, onde se fala galego, unha variedade do galego, preguntaban unha vez a un dono dun hotel e dicía, bueno, pero a ver, realmente o que falades vos aquí en San Martiño do Trebello ou tal, isto é galego ou non é galego? E dicía o señor do hotel, dicía, mira, eu non sei se é galego ou non é galego. O que si sei é que desde que se corre a voz de que aquí falamos galego, eu tiño o hotel cheo e antes non o tiña. Quer decir, moitas veces o diferente, eu creo que atrae. Entón, a mí gustaríame que houvese algún estudio serio e ben realizado sobre, a ver, ata que punto a lingua galega é un impedimento para que veña turismo a Galicia ou, ao mellor, resulta que non hai impedimento ningún, senón todo o contrario. Entón, eu creo que o de utilizar os de fora como excusa, o sea, é unha excusa fácil. O galego vende. É unha pena, creo que en principio estaba previsto que estivese Isabel Vaquero aquí. Isabel Vaquero e alguén máis, bueno, hai uns anos publicaron un estudio sobre como reciben os consumidores o uso do galego, por exemplo, na publicidade, na etiquetaxe, etc. E as conclusións eran positivas. A ver, máis ou menos creo que decía algo así como a maioría da xente tralle sin coidado, pero dos poucos aos que non lle trae sin coidado prefiren que se utilice o galego a que non se utilice. Entón eu creo que tamén estaría ben que houvese estudios e que se difundisen, que se lle mandasen ás asociacións de empresarios e de comerciantes e todo eso, que o galego pode ser tamén un activo diferencial. De feito, por exemplo, se analizamos a evolución do uso do galego na etiquetaxe dos viños, vese que cada vez hai máis adegas que utilizan o galego, por algo podese relacionar moi facilmente co comercio de proximidade, que sempre estamos dándolle voltas, que temos que comprar nas tendas de barrio e non tal, pois eu creo que o galego pode reforzar esa idea de proximidade, pode reforzar o de artesanía, o de tradición, sobre todo para determinados produtos, o uso do galego eu creo que cae de caixón, e sin embargo parece que non se quere ver, que non se cae neso. Entón, penso que tamén habería que difundir eso e ter estudios, sobre todo, para poder poñerlle diante a xente. Mira, ti, a ver, eu digo, a veces digo yo ao alumnado en Ribadeo, digo yo, a ver, das tendas de roupa que hai en Ribadeo, cantas están rotuladas en galego por dentro. Moitas veces non saben, pero algúns que as tendas de roupa máis ou menos controlanas e din unha, Kids Class, din dites. E digo, pero vos vedes de cara de tonta Amancio Ortega como para rotular a súa tenda en galego, tamén está en castelán, que pon faldas saias, pantalóns, pero que as outras non están. Entón, eu digo, vos pensades que Amancio Ortega, se non tivese algún tipo de estudio de mercado ou simplemente estou seguro que xa domina suficientemente a situación, ao mellor para non necesitar determinados instrumentos, se considerase que eso podía ser negativo, non o facía. Pois, home, se eu monto unha tenda de roupa en Ribadeo e vexo
que os de Inditex utilizan o galego na súa tenda, eu creo que tamén o faría, porque como a iso, pois pasa outras veces, non? Revisando os danos, a veces tamén convén botar a vista atrás. Que se decía lá non sei, unhas cantas décadas, cando se empezaba o curso do galego no ensino? Os rapaces van cometer máis faltas de ortografía, os rapaces valles esquecer o castelán. Se poñemos a Coruña en Madrid, na M30, a xente vai coller cara a Sevilla, porque se non pon la Coruña, equivócanse. Temos a Coruña na M30 e a xente ven pa aquí cando quere vir. Os rapaces de Galicia non teñen máis faltas de ortografía que os de Cuenca e todos sabemos, porque nos lo recordaron recentemente, que en Galicia esqueceuse o castelán e ninguén o sabe. Entón eu creo que tamén habería que botar a vista atrás e ver que os argumentos que se utilizaban eran ridículos e é moi probable que os que se utilizan hoxe en día se sean igual de ridículos tamén. Entón, ben, paso desto da suposta inutilidade do galego que me levaría un anaco a explicar, é unha cousa miña, e deixo. E con isto remato, unha ausencia, o galego lingua por defecto. Eu, mirade, estou convencido de que hai moi pouca xente en Galicia que sexa militante do antigaleguismo. Entón, se nos habituáramos a que o galego fose a lingua por defecto, non iba a causar problemas en moitos ámbitos. Un exemplo, cando se construe un edificio, o promotor, o constructor, ou quen sexa o responsable deso, enche o edificio de letreiros que poñen derecha e izquierda, que poñen salida, como vexo ali no fondo, e que poñen non sei que máis indicacións, rótulas en castelán. Se nese momento unha persoa vai comprar unha vivenda, importalle pouco que encima da porta poña derecha e izquierda ou que poña dereita e esquerda, e que poña salida de emergencia ou que poña saída de emerxencia. E como eso moitas máis cousas. Se o edificio estivese rotulado en galego, claro, se o rotulamos en castelán e hai propietarios, despois hai compradores, se alguén se lle ocurre levar un día a reunión da comunidade, non, hai que cambiar os letreiros e poñer dereita, esquerda, saída de emerxencia, xa saen, bueno, home, gastar cartos inutilmente, un radical, non sei que máis. Pero se por defecto tiveramos o país cheo de edificios rotulados en galego, eu creo que moi raramente habería alguén que pedise cambiar os rótulos para o castelán. Hai a finais deste mes de agosto, e xa termino, estiven en Tui na catedral, que, bueno, facendo unha visita así un pouco máis a fondo, que ás veces non coñecemos moito noso, como dicíamos. A entrada, o que estaba ali atendendo, deume o típico audioguía. Colgo a audioguía ao pescozo, ando un par de metros e vexo ali o letreiro. Pois audioguías en, creo que poñía francés, inglés, portugués, castelán e galego. Coña miña estaba en castelán, e entonces dixenlle, en aquel xa, mira, tedes audioguías en galego? Sí, pois dame en galego. E dime, non, é que como casi ninguén as pide, mira, é que tampouco a pedín en castelán. Quer dicir, por que damos... previamente preguntárame onde era, porque sempre fan a entrevista esa de onde ves. Mira, veño de Ribadeo, por rollo estatístico. E digo, eu creo que se por defecto a todas as persoas de Galicia lle damos a audioguía en galego, moi raramente alguén a vai pedir en castelán. Eso pasa con moitísimos. A ver, os rótulos dos vehículos que temos nas empresas. Pero vamos a ver, se o panadeiro que anda todos os días repartindo pan pola mañá de cara ás tendas, se tiveramos os vehículos comerciais do país rotulados en galego, tiñamos paisaxe lingüística. A paisaxe lingüística é importante, de feito, teñense feito algúns estudios sobre eso. Entón, o feito de que houvese paisaxe lingüística en galego a min pareceme algo fundamental e non lastimaba a ninguén, ou lastimaría a pouquísima xente. Digo, eso, ali no fondo, en vez de poñer salida, que traballiño costaría poñer saída? Cando, incluso nos edificios públicos, hai un par de anos en Ribadeo, fixeron un investimento importante no centro onde eu traballo, e tamén, cando tal andaban ali poñendo na cociña, e dixenlle ao obreiro, home, pero non terás un rabiño por aí para poñerlle encima, para que poña a cociña, que os rótulos deben estar en galego. Miramos así con cara de tal, pero o día seguinte aquilo apareceu en galego. Eso si, non cheguei a tempo tamén para impedir que despois por todo o instituto, por toda a zona nova, puxesen salida. E digo, pero se este é un centro de ensino, hai legislación da Consellería de Educación que dica a rotulación no centro de ensino debe estar en galego, construeno e resulta que está en castelán. Claro, compramos nosos rotuliños en galego, pois puxémoslle por encima, quedan ali para os seus arqueólogos o día de mañá que queren investigar o tema, poden ver que estaba ali. Entón eu creo que sería interesante que o galego fose lingua por defecto, melloraríamos moitísimo a visibilidade do idioma, melloraríamos moitísimo a paisaxe lingüística e creo que non lle molestaría prácticamente a ninguén. Bueno,
un pouco que me comentaba Goretti antes, eu creo que temos que aproveitar a complicidade ou cando menos a comprensión ou cando menos a non oposición de moita xente que non ten nada contra o idioma galego, independentemente de que fale galego ou de que fale castelán habitualmente. E penso que nada máis, deixo esa outra idea. A ver, eu non, evidentemente non pretendo baixo ningún concepto dicirvos o que tedes que facer, cada un de vós sabedes moito mellor que a min cal é o voso labor. A ver, é un pouco, ás veces dame un pouco de pudor, pero cito unha alumna miña, unha ex alumna miña, uns anos despois de darlle clase, cando xa ela era profesora universitaria, comentoume unha vez, dicíame, ti levábanos a portas que non coñecíamos, enseñábanos o que había dentro, e cando dábamos a volta para preguntarche se tiñamos que entrar ou non, ti xa non estabas, eu non entendía. E xa tiveron que pasar anos para que eu entendese que ti dábanos a información, pero a decisión teñamos que tomala nós, non? Entón, cada un de vós sabedes as decisións que tedes que tomar, eu simplemente pretendo, pois, non sei, provocar un pouquinho de reflexión e, bueno, cargar un pouco pilas, que moitas veces neste tipo de actos é do que se trata, e, en principio, nada máis, porque senón van cortar o micro. Vale. Moitas gracias a todos. Que va, Suso. Non che corto o micro, de feito é a miña función, pero creo que hai que darlle espazo, ¿no? E comezar así marcando ben os tempos, dándolle espazo a tranquilamente poder poñer estas cuestións en riba da mesa e axustar os tempos se é preciso para o café, que estaba previsto para as 11:15, pero se vos parece, igual recortamos un pouquiño do café e en media horiña solucionamos e sí que nos quedamos con este espazo agora para, coa calma de vida e sí, poder compartir un pouquiño as reflexións, as preguntas que vos quedaran, cuestións que sobre esta cuestión da que nos falou Suso, pois que irades compartir. Vos diredes? Sí, eu creo que igual tamén nos podemos tomar un momento porque foron moitas cousas, eu creo que moi interesantes e con moito humor ademais. Abríronse moitas portas e... Só é pasar isto, Sí, sí, está ben, hai dúas, bueno, vos imos quentando. 3, sí? Pois comezamos, se queredes, por aquí. Eu, sí. Sí. Va, é que non sabía se alguén se animaba, se non animo meu, non é problema. Sí, hai unha persoa que se anima, hai outra por ali ao fondo. Nada, eu rapidamente, a ver, Suso comezaba a súa intervención con ese concepto de os anos da peste, non? E xustamente a explicación que facía el, os anos da peste, claro, eran os anos do 2007, 2008, non? 2009, no momento en que se rompen xustamente os consensos entre comiñas, non? Que podía haber sobre as políticas de normalización lingüística no país, os anos nos que se monta Galicia bilingüe, non? De forma moi hábil, como explicou Suso. Os anos tamén onde desde esa operación se crea ese marco da imposición, non? Da imposición del gallego, non? Que foi un marco que efectivamente nada tivo que ver nunca coa realidade, pero efectivamente foi eficaz, era unha mentira constatable, demostrable, pero eficaz e que tiña resultados, non? E a min o que me preocupa e tamén no conxunto da organización da xornada o que nos preocupaba é que 10 anos despois si se volvese a dar unha situación como esa, hai indicios de que se está volvendo a dar unha situación como esa, non? Unha operación en marcha tamén xa dese sentido, eu creo que aí temos algo que aprender do que pasou 10 anos, hai 10 anos, temos que aprender fundamentalmente en que, primeiro, a nosa resposta non debe ser reactiva, é dicir, non podemos estar esperando a que pase e ver como nos defendemos, senón que temos que estar preparados para xerarnos o noso propio discurso, non? No sentido que di Lakoff, no libro que indicaba Suso e noutros, non? Porque eu creo que hai 10 anos o que pasou fundamentalmente é que non estábamos preparados, porque non podíamos prever que iba a desenvolverse unha operación como a que se desenvolveu contra o galego e contra a normalización do galego, e entón escollemos malos destinatarios. Eu creo que hai 10 anos elaboráronse moitos materiais, moitos contidos, non sei se moitos, pero uns cantos, e creo que interesantes e vos, desde o ámbito da academia, con un perfil de argumentación elaborada, moi elevada tamén, porque se daba fundamentalmente desde o ámbito universitario, pero destinado a persoas
que podían ter un interese previo en lerse un libro de 200 páxinas sobre que demostra que o galego estaba sendo o sea, que o galego non só non estaba sendo imposto, sino que era o galego a lingua vítima das políticas, non? E en cambio, mentras se gañaba, digamos, a academia, perdíamos o bar, perdíamos o supermercado, perdíamos o centro de traballo, perdíamos ao final os contextos cotiás nos que o discurso de la imposición del gallego estaba entrando. E eu vía ao meu arredor con unha frustración enorme, como incluso amigos meus íntimos, exalumnos tamén de Suso como a min, xente con carreiras universitarias e demais, compraba, entre comillas, o discurso da imposición, porque os argumentos simples e os marcos mentais, psicosociais que crearan eran eficaces, e nós non estábamos preparados para dar argumentos dese mesmo nivel, desa eficacia, o sea, argumentos simples, facilmente reproducibles, non? E que desmontasen ese marco, non reforzando, sino creando un marco propio, non? Que ao final o que Lakoff recomenda sempre cando fala o tema dos marcos lingüísticos, non? E eu creo que o obxectivo tamén un pouco desta xornada, por iso me parece moi interesante que Suso trouxese a súa intervención neste tema, é que, eu creo que 10 anos despois estamos en risco de padecer algo igual. Hai indicios, non únicamente Toni Cantó, que pode ser a parte folclórica do asunto, non? Sino cuestións máis de fondo que en definitiva están poñendo en cuestión a propia legitimidade das políticas lingüísticas, non? Como di o título da xornada. E creo que é moi importante que as persoas que traballan no ámbito da normalización ou da igualación lingüística nos diferentes ámbitos... Un pouco sintas obrigados a non utilizar a palabra normalización, pero non sei. É moi importante que fagamos esa reflexión e esteamos preparadas, non? Para dar o debate de outra maneira, non? E dunha forma máis eficaz, sabendo que a academia é importante, pero o fundamental é a rúa, o fundamental é o bar e o supermercado, non? Si, eu estou de acordo. Hai, claro, eu unha pequena... A ver, últimamente arraigo de Toni Cantó, que despois ser lado folclórico, a min de toda a historia de Toni Cantó, o que me interesou máis foi, como agora hai prensa digital e poder ver os comentarios, si que estive máis atento ao que escribiu el, que me traes en cuidado, os comentarios da xente na propia noticia. Eu aí, en principio, noto diferencia, que eu acordome que daquelas entrabas ali e todo o mundo era aplaudir aquelas cousas, e, sin embargo, nas noticias relacionadas coa intervención esta de Toni Cantó, vi moita intervención crítica nos comentarios da prensa digital. Eso, ao principio, é bo, é esperanzador, eu creo que o optimismo hai que telo. O que pasa é que eu tamén, a ver, a prensa tamén ten moito poder de influencia, sobre todo determinada prensa. Entón, como a propia prensa se decante un pouco na liña oposta, pois ao mellor tamén esa masa social se dilúe, non sei. Xa digo, quizá a única diferencia é que daquelas parece que todo o mundo acababa comprando aquel produto. E, sin embargo, eu vi moito comentario moi crítico coa intervención de Toni Cantó, nos comentarios que poder ver en calquera noticia de prensa digital e diaria. Entón, bueno, nese sentido, parece que hai... Non sei, había... Sí, había outras dúas. Sí. A mí chamou a atención que, bueno, estou de acordo co que dixeches de revisar algúns termos que utilizamos. Creo que é moi importante, é necesario, vai avanzando o traballo, van avanzando as situacións, pero non sei se normalización é un dos termos que debemos revisar ou non, porque unha das... Boa prensa non che ten, Sí, claro, pero xustamente por iso, eu creo que é un termo, a etiqueta en sí, normalización ten a súa razón de ser, boa prensa non ten, pero ao mesmo tempo avanzamos moito, é un termo moito máis entendido, moito máis comprendido que hai 10 anos, por exemplo. Non ten boa prensa, pero sí ten sentido, ten significado, é defendible. E eu penso que non ten boa prensa porque queren arrebatárnoslo, igual que nos arrebataron, igual que se apropiaron de outros termos, do termo normalización, do termo normalidade, do termo facer que algo sexa habitual, normal e sen connotación. Ese termo tiñámolo nós antes ca eles, entón, dese non se puideron apropiar e o que queren é quitárnoslo. En fronte, a proposta de igualación, a mí para Galicia non me serve, porque igualación podemos querer que as linguas sexan iguais en Europa, que todas as linguas europeas sexan iguais. En Madrid, no Parlamento de Madrid, pois que se cumpre ese punto 3.3 e que todas as linguas do Estado sexamos iguais en Madrid, no Parlamento. Vale, de acordo, aí sí. Pero en Galicia, eu non creo que debamos aspirar
a que as dúas linguas sexan iguais, porque os obxectivos son moi importantes, e o termo igualdade marca un obxectivo, marca un teito, e poñerlle un teito á lingua galega cando é a lingua propia, é a lingua de aquí. E creo que é unha etiqueta perigosa para manexar desde o campo do traballo en lingua. A ver, eu entendo-te... Non sei, sí, no, a ver, entendo-te, eu Chamou mesmo dicía que en principio o termo normalización naceu ben, non Sí. está claro. O que pasa é que non é nada difícil escoitar moitas veces comentarios de rúa, os normalizadores, eu creo que se foron colgando así, pois, unhas certas connotacións que é como os raros estes, os policías estes, os que me andan tal. Entón, eu dicía por eso. O de igualación, a ver, eu entendo tamén a idea, eu mentre estou abaixo non me importa nada igualarme. Sei que se non pode ser o teito. Ahora, a mí non me importa nada neste momento asumir a realidade. E asumir a realidade é que a lingua galega en Galicia está nunha situación de inferioridade con respecto ao castelán. Entón, a mí neste momento, estratégicamente, non me importa nada asinar a igualación. Que ao mellor eso no futuro pode acabar sendo un teito, pois non o sei, non quero dicir tamén, a terminoloxía tamén é revisable, pero polo de pronto, eu creo que eso podría quedar bastante en evidencia a persoa que se opoña, non? Porque, oye, mira, tío, que estás pedindo manter un privilexio que ti tes e que eu non teño e oposte a que eu queira ser como a ti, non? Entón eu decía un pouco nese sentido, pero eso é da miña colleita, tampouco non... Claro, se o que esperabades é cita de autoridades, pois mira, nese aspecto en concreto non hai autoridade ninguna, autoridade son eu, entón pode ser unha proposta absolutamente errónea e disparatada, pero bueno... Eu non digo que me parece disparatada, digo que me provocou esa reflexión. Entendo. E diso se trata, non? Gracias. Está ben que o que pretenderíamos era precisamente reflexionar, ou sea, chamar a provocar todo isto. Moi ben, xa se vai animando algunha voz máis? Sí, ali ao fondo queres intervir? Hai outras dúas? Sí, deixolle esa palabra. Sí? Sí. Pois daquela por aquí, este rapaz. Sacando o tema destes dos termos, entón eu vou romper aquí a lanza polo conferenciante. Que ademais non é a primeira vez que se fala do termo, de repensar o termo normalización, ainda que a mí o que me parece productivo é non facer o debate externo, non? O debate ten que ser interno, evidentemente. É claro que a normalización funciona como proactivo para moitas das causas de revitalización do galego, mas é evidente que tamén non é un termo, non estou moi de acordo en que sea un termo noso, de feito, toda a psicología, toda a socioloxía ten escrito bastante contra a normalización por ser unha cuestión de que habería que dicir, por tanto, que é o normal, e por tanto, cando hai algo normal hai algo anormal, ou subnormal, ou en fin, todo isto, non? Entón, hai outros termos, tampouco concordo o termo de igualación, era igualación, non? Sí, pero... Tampouco concordo moito co termo de igualación, porque a igualdade acontece o mesmo, non? Sería unha cuestión máis de equidade que de igualdade ou de justiza social. Por tanto, a mí tampouco me sirve. Hai outras propostas tamén, esta naturalización lingüística ou... O que pasa é que non sei, perdón que te interrumpa, non sei se de cara á sociedade ao mellor é menos transparente, quero dicir, pensemos, como dicía Xavier, pensemos no bar, na tenda, e ao mellor o de naturalización pode funcionar máis no ámbito académico, pero se cadra funciona menos na taberna, non? Sí, o que pasa é que aquí estamos falando, de facto estamos falando de políticas lingüísticas, e non tanto de planificacións lingüísticas, e as políticas lingüísticas finalmente non chegan ao bar, é algo que se pensa para que outras cousas cheguen ao bar. Por tanto, o termo normalización tamén non debería ter chegado nunca aos bares. Debería ter quedado aquí e nos de outra forma socializado. Este sería outro debate. Dúas cousas. Por un lado iso, e despois xa saltando toda a charla que me pareceu bastante interesante. Por último, creo que apuntaches como algo... como simplificaches un pouco a cuestión de por defecto, non? Era como por defecto en galego, non? Sí. Como unha cuestión de que costa, pues, simplemente, en vez de poñer salida, poñer saída. Penso que isto é o fundamental, isto é o grosso do conceito. O principio dixo Goretti que era un Estado español, que era un Estado antidemocrático no lingüístico, e non só, mas é que todos os estados son antidemocráticos no lingüístico, no feito. Por tanto, a Constitución do Estado exixe esa antidemocraticidade, polo menos os que coñecemos até hoxe. Entón,
creo que isto é fundamental. O poñer saída ou poñer salida é unha decisión política, de vontade política. Non sei se a única saída sería a cuestión de independencia, e, por tanto, se hai que esperar a isto, se cada se perdemos antes o galego, por desgraza, non me parece unha cuestión banal que poña saída ou que poña salida. É evidente que ninguén se iba a lastimar porque puxese saída, non? Mas a decisión é que non é nosa. Ou tomámola, entón levámonos un papel e pegámola, ou se hai que esperar porque eles o fagan, vexo moi complicado. E isto está en referencia con toda a cuestión que falas das leis, non? Por exemplo, canto habería, non te metiches no ensino e foi unha mágoa. É que me iba a pasar. Canto habería que mudar as leis ou canto habería, cando teríamos que cedermos para que houvese políticas reais de rehabilitación do galego no ensino. Por exemplo, inmersión lingüística. Non confío, calculo que infinitas denuncias. E así estamos. Además, bueno, non me metí, pero me tomaron un pouquiño. Na lei de normalización lingüística figura un objetivo, a ver se chega un momento. Figura un objetivo que é... aquí está. O punto 3, di as autoridades educativas da Comunidade Autónoma garantirán que ao remate dos ciclos, garantirán que o alumnado coñeza en pé de igualdade galego e castelán. Entón, vamos a ver, eu creo que non figura en ningún lado que haxa que garantir que o galego e o castelán se utilicen como o mesmo número de horas. Eso non figura, parece que é a obsesión. A obsesión é, onte na prensa, non sei que tamén alguén dicía, pois eso, non permitiremos que o castelán desapareza do ensino. Vale, ten que haber as mesmas horas de lingua galega e as mesmas horas de castelán como materia. Pero despois, como lingua vehicular, non está establecido en ningún lado que non poida haber máis horas de galego que de castelán. E, sin embargo, si está establecido que as autoridades educativas teñen que garantir que o alumnado coñeza as dúas linguas en pé de igualdade. Entón, se vemos que non o coñecen, algo habrá que fazer para que as coñezan. Se na sociedade hai desequilibrio, poderíase compensar aí. Eu hai uns cantos anos, co meu alumnado, pasaralles unha serie de ámbitos para que valorasen de 0 a 10 a presencia do galego neles, non? Ámbitos que lles afectan. Non falaba, por exemplo, da xustiza, porque afortunadamente non están todos os días metidos no xulgado, nin a igrexa porque non van á misa. Pero, por exemplo, nas relacións familiares, nas relacións cos amigos, nos programas de televisión que ven, nos libros ou cómics ou revistas que leen, etc. Ámbitos onde sí están en contacto con eles. Incluso os máis galeguizados, quero dicir, incluso o alumnado, como mellor era de unha familia galego-falante, que vivía nun ambiente galego-falante no rural e tal, incluso o máis galeguizado, a media da presencia do galego na súa vida non chegaba a 4. Porque despois hai o que hai, todos o sabemos, en calquera escaparate de Galicia, por cada libro que hai en galego, cantos hai en castelán, por cada canal de televisión que hai en galego, cantos hai en castelán, e así con todo. Entón, precisamente, no ensino poderíase compensar a través do uso do galego como materia vehicular, eso, senón, eu imagino, eu coñezo un pouco a situación de Ribadeo, pero eu imagino que hai moitas cidades de Galicia onde para moitos nenos e moitas nenas o galego na súa vida é só dentro do ensino, porque en canto botan a porta fora da aula, pois ao millón non teñen prácticamente relación co galego. Entón, eso deberíase compensar no ensino, pero, bueno, é o que te dices, eso hai que querer facelo, evidentemente, non? En fin, con respecto da terminoloxía, seguramente hai termos máis adecuados, ou é o que dicimos, a palabra normalización, eu non sei se naceu con intención de ser interna, pero certo é que saiu a sociedade. A mí tenme dito alguén directamente, bueno, os que sempre estás con normalización lingüística, entón que me dis que se eu non falo galego son subnormal? Eu, home, non digo eso. Entón, claro, eso está aí tamén. Pero, en todo caso, bueno, pois eso sería como te debate interno, non hai que sacar á sociedade se debe utilizar ese termo ou non se debe utilizar. Eso simplemente vaise facendo, se considera oportuno, vaise facendo a sustitución, e se non, non. En todo caso parece que é algo que está vivo, ¿no? Que ten así enerxía. Quedan uns 5 minutiños, hai 2 palabras pedidas. Non sei se hai algunha máis. Sí? Unha terceira? Pois sí, pediríamos como brevidade nas intervencións e despois imos ao café e temos oportunidade de seguir con eles. Sí? Creo que ti querías falar, sí? Sí, pareceume moi interesante o que recalcaba Xavier Campos sobre o que xa dixeras antes, de non actuar a reacción, de non reforzar o marco de aplastamento do galego, non? Pero iso require actuar con prevención, actuar antes. Cando houve eses anos da peste, en realidade a situación
do galego non era moi favorable, a situación das políticas lingüísticas era de total febleza e precariedade, e o plan de normalización que reivindicamos despois, en realidad era un documento que ninguén reivindicaba, nin ninguén pensaba poñer en práctica moito, nin ninguén coñecía. Chegouse a un consenso máis que por acordo de verdade, por deixar ir. Eu estou segura que moita xente que dixo que estaba a favor non o leu. Eu creo que segue pasando o mesmo, que non aprendemos, é dicir, que agora volve a haber un rum que parece que pode reactivar algo similar, pero non aproveitamos o máis mínimo oco que temos para poñer en marcha, reforzar un discurso que sexa estable, que sexa estructural e que sexa favorable ao galego, e dé a orgullos galegofalantes, que reforce os neofalantes, que poña na sociedade de maneira permanente argumentos positivos e estructuras que os manteñan, que os difundan, que os amplifiquen, etc. A política lingüística é sempre precaria e non facemos nada porque sexa estable, estructural, con forza, con recursos, etc. E será a única maneira, a política lingüística refírome a positiva ao galego, será a única maneira de que cando xorden eses ataques teñamos unha base, polo menos na sociedade, coa que defendernos. O mellor nin xurdían tanto eses ataques porque tamén eu creo que tamén se des un pouquiño que a xente a que te dirixes pode non comulgar moito co teu discurso, o mellor tamén non aforra, non? Entón eu creo que sería tamén importante. Estou de acordo, claro que sí. Seguimos recollendo... Bueno, eu cheguei tarde, pido disculpas. En todo caso, como se que escutei esa parte do debate, quería comentar un par de cousas. Primeiro, sobre a cuestión dos termos. Digo, porque a veces nos perdemos en cousas que deixan ser un pouco superficiais, non? Eu creo que é igual como lle chamemos. Tanto ten. O problema, para un sector da sociedade que creo que é minoritario, ou polo menos é máis minoritario que a nós, seguramente, non? Eu non digo que sexamos minoritarios, evidentemente, pero que está en contra abertamente do galego, afortunadamente, ainda máis minoritario do que somos nós. E creo que tanto lle ten a tecnoloxía que utilicemos. De feito, creo que as primeiras versións escritas, polo menos, contra o termo normalización, veñen de xente dese sector. Hai anos, aquela organización que había, Mesa para a Libertade Lingüística, despois Gloria Lago, por exemplo, Galicia Bilingüe, insistiron moito, sobre todo nesta idea de que o que pretendíamos era, case así abertamente, normalizar a todos os que estivesen en contra da normalización, cando, evidentemente, o que se busca é evidenciar que hai unha situación que non é normal, e que máis precisamente as víctimas da normalidade somos nós, somos as persoas que queremos vivir en galego efectivamente con normalidade, nós somos as víctimas desa situación de anormalidade. Ou seja, non vexo que o debate este aí, e logo si creo que temos, ainda que nos parece que non, moito gañado tamén no plano dos argumentos. Creo que hai que argumentar máis e que a realidade se vexa, porque o problema deses anos da peste creo que foi que a xente tiña unha percepción da realidade que non se correspondía con prácticamente nada do que realmente estivese acontecendo. Fora de certa idea de que como había un goberno naquele momento que era máis favorable ao galego, que a situación se ia manter. Por iso non se afectou na revolución lingüística, afectou a outros moitos máis ámbitos, que había certa prepotencia niso, e non se viu o problema para onde viña. E creo que agora o problema está, é perfectamente visible, en moitas cousas, non só no artigo de Toni Cantó, ou nada a señora esta, que todo, non me acordo. Hai mesmo por parte do propio goberno autonómico, hai cousas, onte ou antonte, o Concello de Ourense sacaban as prazas para cubrir onde non se aprendía galego. Isto é algo que casi nos leva 30 anos atrás. Porque hai diputacións hoxe que non piden galego para traballar nas diputacións. Entón, hai cousas onde efectivamente non avanzamos, pero tamén depende de nós dar os argumentos e evidenciar a realidade para que iso poida mudar. Está claro que fracaso totalmente. Utilicei o termo esos anos da peste así por chamarlle calquera maneira, por chamarlle algo, resulta que parece que ten éxito. Pensei máis en normalización e vexo que ten peor. Non, en serio. A ver, eu creo que a veces non podemos...
a tecnoloxía importante é. Eu creo que non podemos poñernos, en plan, nós témoslo claro, para quen ten a situación moi clara da igual chamarlle normalización que chamarlle outra cousa, pero volvemos a de sempre, temos que ir á rúa, non? E temos que ver como se recibe na rúa un determinado termo e como se recibe na rúa outro determinado termo. De feito, vémoslo continuamente, comentamos a cantidade de palabriñas moi ben escollidas e moi ben seleccionadas que se utilizan ás veces e que ben sabemos que a intención é totalmente contraria, non o que comentaba antes. Entonces, home, está claro que non pode ser o centro do debate, se debemos, claro, xa casi me arrepinto porque creo que nos estamos centrando demasiado neso, pero ben acollido na rúa non é. Non é un termo ben acollido en xeral, penso, pero bueno. Eu creo que temos tema para o café, hai debate, hai algo con respecto a ti, dicías, ¿no? As palabras son importantes, como nomeamos a realidade importante, e polas intervencións que está vendo parece que sí que hai cuestión, ¿no? Entón eu prazo a seguir falando desta cuestión e pechar agora con a última intervención. Sí? Sí. Eu quería comentar, basicamente, sería como un pouco unha réplica do que se acaba de dicir agora, tamén relacionado co tema da terminoloxía. Eu sí que penso que é bastante importante o tema do que comentabaste agora, o tipo de palabras que escollamos. Por exemplo, a min o exemplo que se me ven agora a mente é o plan de normalización do que falaches ti antes. Nun dos puntos do plan, que, bueno, como imagino que aquí sabemos todos, o decreto que sacou o goberno bipartito, o decreto 124, que foi anterior ao decreto actual de distribución de linguas do ensino, o decreto do plurilingüismo, establecía que, digamos que se debía facer como unha campaña de mercadotecnia, digamos, para concienciar ou, digamos, que para convencer a sociedade da viabilidade do plan. Porque iso penso que por parte do goberno do Partido Popular, de asociacións como Galicia Bilingüe, que realmente a práctica que fixeron foi precisamente atacar o galego, digamos que se fixo un discurso como do sentido común. Digamos, era o que ti comentabas antes. Se, por exemplo, no decreto actual de distribución de linguas do ensino, se dicimos que 50% queda pensado para galego, 50% para castelán, ou un terzo, no caso dos centros plurilingües, pois a xente non vai ter queixa, é dicir, parece algo lógico. Pero sería un poquinho diferente entre o que digamos, equitativo, o que é xusto. Penso que, nese sentido, que se fixo como un engano discursivo. E penso que precisamente por iso as palabras son tan importantes, que realmente estamos na situación na que estamos precisamente porque por parte dese goberno bipartito penso que non conseguiron crear un discurso convincente, non conseguiron escoller palabras axitadas para explicar por que unha discriminación positiva do galego non era impositiva, senón precisamente necesaria. A ver, eu creo que a comunicación é moi importante e se cadra hai determinadas ideas que incluso hai que poñer máis de profesionais. Vamos a ver, o Partido Popular, xa sabemos, bueno, vamos falar máis cousas ben ou mal ou tal, pero o Partido Popular comunica moi ben. Eu creo que en comunicación fala moi ben cando é pensado e cando é estudiado. Outra cousa é cando pos un micro diante así espontaneamente, que entón pode ser calquera cousa, non? Pero cando realmente queren que chegue unha mensaxe á sociedade, eu creo que fan mellor que a ninguén. E eu creo que tamén hai que aprender deso. Porque seguramente valéndose de profesionais e pagándos, probablemente, non teño nin idea como fan, pero eu creo que sí, que... A comunicación é un arte tamén, e hai xente que sabe... Bon, Suso, pois moitísimas gracias polo teu tempo e por este compartir. Son as